Xullo, comenzan os festivais e entre eles o máis lexendario, Ortigueira. En Tolemias veremos a grandes grupos que teñen pasado por este festival. Can, Treacherous Orchestra. Tiruleque. Cuarteto Caramuxo. Teremos a gramola gominola para o disfrute dos máis pequechos. E pecharemos co concerto que Cristina Pato deu coa Real Filarmonía de Galicia hai uns días. En xullo, refréscate con Tolemias. Sí, en R.